Comenzamos a pescar. Este lance, por favor, respetemos as regras. Pesca sin morte. Temos unha tanda que comezan os pares e despois os impares, está claro, aí non hai máis volta de folla. Comenzamos ás 8:30 e despois paramos para o bocadillo a hora correspondiente e seguiremos pescando a segunda tanda. Suerte a todos e a todas, non levar un golpe e trátase de pasalo ben. Se non tomáis el café, ainda vos dá tempo que son as 7:30. Vamos a repartir plicas e os medidores e suerte a todos e a todas. Cuando descansas, Feria del Salmón de Cornellana. Asturias. Pesca Travel. Tu viaje de pesca. Festa da Troita da Pontenova. A Pontenova, capitalidade da pesca. A Nove Televisión está un ano máis no Campeonato Concello de Rois que organiza o Clube Londra. Ramón Bernárdez é o presidente. Que tal, Moncho? Hola, Miguel. Bos días. Dá gusto ver como un día que vai ser caluroso, un día de moito sol, en plena Semana Santa, que capacidade de convocatoria ten o Clube Londra? Sí, pues temos a sorte de que acompáñanos este ano o tempo e despois que, bueno, pues, somos 30 pescadores a pescar agora mesmo e un ano máis, pues, seguimos tendo unha afluencia de pescadores e de socios e xente da fora do club que nos acompaña cada ano aquí pues, disfrutando do noso río. Que xente que ven de Ourense, ademais, de outras sociedades. Xente de Ribadavia, xente de Ourense, xente de Lugo. A verdade que, bueno, casi intentaremos ter po ano un portugués ou dous e así somos un campeonato internacional. E dúas mulleres. Sí. Que difícil está isto, Moncho. Moi difícil, moi difícil. Xa ter xuventude é complicado, pero ter mulleres ainda é moito máis complicado. E sempre temos algunha participación femenina, cousa que é de agradecer. Tampouco vostedes que queixar porque o relevo xeracional no Clube Londra tampouco é moito problema, é dicir, hai xente nova. Por sorte sí, pero bueno, é un problema que temos aí ca todos os clubes de Galicia. E penso que de España tamén. Bueno, que vai pasar hoxe? Faltan 10 minutos aproximadamente para que dea comenzo a primeira manga do concurso. Explícanos un pouquiño como van o desenvolvemento dos horarios no día de hoxe. Pois comezamos temprano, compramos a 7 da mañá a concentración para repartir plicas, sortear tramos, sortear as tandas de pesca, porque pescamos en dúas tandas, e comenzamos a pescar ás 8:30 hasta as 11:30, despois paramos unha hora para o bocadillo, e que seguimos pescando desde as 11:30 hasta 1:30, e a partir de aí xa miramos quen é o campeón ou campeona, as anécdotas e mentiras que vamos a contar como todos os anos. É un xantar que poñerá remate o concurso deste ano, que vai ser desigual, verdade? Porque agora mesmo incluso non é que vaya fresco, é que vai frío. Pero a mediodía sabemos que vai facer moito calor. Isto vai condicionar a acción de pesca. Vai condicionar bastante, porque agora mesmo posiblemente temos uns 5 ou 6 grados, e isto vai se poñer en 12 grados, 14 grados. Agora mesmo non hai aire. Eu temome que a partir das 11 e 12, que si na segunda tanda vai haber un pouquiño de aire norte, que o cal a sensación térmica non será tan agradable, pero as troitas posiblemente van notar ese cambio. Sí. Bueno. Hase saber, falamos
pero a realidade será 1:30 da tarde, saberemos como está a cousa. Como vai o río? Parece mentira con todo o que choveu este inverno, e o río a estas alturas de ano xa presenta certa escaseza de auga. Sí, temos un problema que a nosa conca pluvial é moi pequeniña, e tan pronto hai unha escasez de choivas. É certo que este ano caeu agua moitos días, bastante cantidade, pero en cuestión de 20 días baixou o nivel do río moito. Pero o río está moi limpo, O río limpámoslo todos os anos 2 veces. Ademais deso, digo por que sorte. as escorrentías deste ano, as enchentes limpiaron Moitísimo. deixarono como unha patena. Está o río, non é por presumir de río, pero eu creo que é o mellor río de Galicia, non é por presumir, como digo. E non é o que foi. Non. Como todos, claro. Como todos. Como todos. Todos os que xa temos unha idade, vivimos o tema da pesca desde hai tempo, vemos que as capturas, a vida do río, non é a mesma que hai 15, 20 anos. O arranque este ano tamén dificultoso. Había o primeiro día, estivemos, a Nove Televisión estivo facendo unha reportaxe, había vos pescadores, non só daqui do Club Londra ou da comarca, de Rois, de Padrón, senón que había vos pescadores que optan por este río, e nin rabo os primeiros días, No. Moi caprichoso. É caprichoso e despois é o que distía, o sea, aquí ven xente, pois arrastra este río, arrastra xente de outras comarcas, bastante lonxe, cerca, pero bueno, arrastra xente, e vos pescadores. E, sin embargo, foi un día de moi escasas capturas. É xente que traballa no río, que non ven a puñer unha postura nada máis, Que difícil, Moncho, que difícil é levar adiante unha sociedade de pesca no mundo actual. A ver, cando eu xa levo uns cuantos anos na sociedade, fui un dos fundadores, pero levo xa, o que estamos ahora directiva, levamos xa máis de 12 anos, é bastante, tens que dedicar horas. O que pasa que che gusta, e non che importa dedicar o teu tempo libre, pero dedicamos horas e horas e horas. Non eu só, toda, gracias a que os compañeros tamén da directiva traballan, pero botamos horas e horas organizando este concurso. Non eu. Hoxe temos o día visible, hoxe temos o bonito, pero detrás hai un traballo bastante ingente de horas que te dedicamos, que non nos importa. Como son as xornadas de limpeza que son fundamentais. Sí, é fundamental ter o río limpo. É certo que, por sorte, hai 20 anos sacábamos dos tractores. Hoxe en día, algunhas veces temos que repartir as bolsas para que na fotografía salga algo, pero xa non é o mesmo. A xente mentalizouse e o río está infinitamente máis limpo. Pois a ver como se dá o día. Gracias, Miguel, por a cuestión é non levar golpes. Eso é, as mentiras como sempre, sin problema. Gracias, Moncho. Gracias, Miguel, un placer. Mago Pesca Deportiva. Enchantada. Todo lo que necesitas para la pesca. Armería Pesca Deportiva Mago. Torno Roll. El torno. Son Nieves, vimos de ADN de Ribadavia e, bueno, me gusta pescar, entonces estou aproveitando para meterlle o vicio a nena, a nosa neta, porque xa levamos varios anos vindo aquí a Rois e nos gusta vir porque a xente é moi agradable.
la pesca porque es un deporte entretenido y bueno, el pescado está rico. Sí, voy con mis abuelos de pesca. Bueno, de momento no pilla nada. The Fly Center. El mundo de la pesca a mosca. Lucris. Matzo. Cucharillas para la pesca. Cuatro pesques, así como se toquen ir detrás deles, verdad? É que salta que aquí para arriba, sigue de outro gancho. Bueno, a máis grande é 16, a outra un pouco máis pequena. Acabamos de empezar, o primeiro lance pillou a primeira troita. O lance xa pola. E aos 2 minutos pilla outra. Son pequenas, pero bueno, ben. Pero isto é moito, que de momento debemos empezar máis tarde, que fai moitísimo frío. En Monterroso, Pazo de Ludeiro, Monterroso. As dúas eran pequenas.
Ya estaba na playa convidada. Casa de Cacheiro en el corazón de Galicia. Destino sostenible. Turismo comprometido. Casa de Cacheiro, Silleda. Ríos e montes. A tua armería en Santa Comba. Namsen Salmon and Train Experience. La pesca del salmón en Noruega. Armería Estradense. Amplia gama de productos especializados en pesca del salmón y trucha. Son Castro, veño do Club de Pesca Londra, que son socio fundador, acabo ahora a miña manga, e bueno, o río está moi bo, está moi bonito, está ben, pero non entran, polo que sea, 2 entradas e pouco máis, bueno, como digo, o río está estupendo, está limpio, a agua clariña, pero as troitas non queren entrar, hoxe non hai maneira.
hai que esperar outro día. Ainda que vai un pouco baixo e vai moito frío, non quere dicir que agora na segunda manga que suban un pouco as temperaturas e os que da segunda manga que teñan un pouco máis de suerte. E bueno, porque ao momento a primeira hora facía moito frío, a agua vai moi baixo de agua de caudal, porque baixou moito estes días con tanto norte, pero eu penso que agora na segunda manga han de ter máis suerte os da mosca, os do perdigón, eso han de ter máis posibilidades. Maxia es una forma de entender la pesca. Maxia Rocks. Restaurante Sidrería Casa Ricardo, Cornellana. El sabor de los pescadores del Narcea. Sí, pero bueno, bien. No hay queja. Carretes Holgo para la pesca de salmón a mosca. Carrete Holgo. Hecho en Asturias.
Entre Cañas, tu revista de pesca. Draga Leralta Rods. Artículos de pesca. Cañas de pesca montadas en España y personalizadas. Yo me llamo Martín Villar, vengo de Coristanco a pasar un día con los compañeros aquí en Rois. Llevo 3 años viniendo y la verdad que este año pues fue bastante bien. La verdad que fue bastante bien, a pesar de que el río va muy bajo de caudal. Salieron bastantes truchas, mucha cría, pero bueno, se ve que estas riadas le valieron al río. El año pasado había riada, salió mala cosa y este año pues a pesar del poco caudal que lleva, muy bien. Mucha trucha pequeña, costaba sacar truchas de la medida y nada, estuvo bien. Pesqué básicamente a ninfa y a mosca
y la mayoría de las truchas que se me presentaron para la sacadera vinieron en mosca seca. Riverfly. Distribución de materiales y equipamiento de pesca a mosca. Bueno, viñamos outro ano máis a pasar un rato con os amigos daqui da Londra. Bueno, o río está moi bonito para pescar, que pasa que non había moitas capturas, pero bueno, vaise tirando. Aquí o bo é non levar un golpe, pasar unha boa día con eles e nada máis. Destino Pesca. El mundo de la pesca en León. Hola, ¿qué tal? Son José, son do Clube Deportivo Río Deza. Vim por primeira vez este ano aquí a competir a este campeonato de Rois. Pasámoslo moi ben, non picaron demasiado, pesquei o tramo 13, rego dos Muiños. Non houve moita sorte, pero deportividade sobre todo. Fisture Stream. Pesca en el delta del Ebro. Toda una experiencia. Estuve en Aleto como tramo 8, pero a primeira hora non había moita actividade, o tramo é bonito e todo, pero saquei unha que cando iba a meter a sacadera caeume e do resto é o que hai. Apartamentos La Estación en Apontenova. La Estación en Apontenova. Son José Luis Blanco, tocoume o tramo 3, e, bueno, tuve 3 entradas e collín unha sola. O importante é pasar o día, os ríos cada vez teñen menos, se baixaron bastante, a verdad. Pero bueno, o importante é disfrutar do día e pasalo ben. Cucharilles Edu. Empresa 100% galega, tan nosas como a gaita. Pesquei no tramo 14, tiña moi pouca auga de Dios, pesquei con perdijón e tal, e, bueno, collín 4 pesas, e, bueno, contándome 3 delas un eran a ti, o me que, bueno, pouca cousa. Picadas bastantes, o me que non agarraban ben. Un día ben, un día de sol, para estar cos amigos, iso todo é a miña cousa que hai. Sidrería La Mina en Apontenova. Gastronomía gallega y asturiana.